Primeira visita dos novos conselleiros de Sanidade e de Planificación de Infraestructuras ás obras do Gran Montecelo. Hoxe percorreron as instalacións do futuro hospital que se atopa o 75% da súa execución. Trátase dunha obra de basamento de dous edificios sobre os que se erixe un gran terceiro edificio de 10 plantas que é o edificio de hospitalización. Son 92.000 metros cadrados de superficie dunha infraestructura, como vemos, moderna, dunha infraestructura sostible, pero sobre todo unha infraestructura funcional, que é fundamental para mellorar a eficacia sanitaria e así tamén o confort dos nosos pacientes. Os cálculos da Xunta apuntan a que o hospital poderá estar funcionando a mediados de 2025. Non así o novo aparcadoiro de 900 prazas e a cafetería, que non serán unha realidade ata 2026. Nova zona de aparcamento de preto de 43 hectáreas que habilitará cerca de 900 prazas de aparcamento e tamén, efectivamente, esa cafetería con un modelo moderno, sostible, integrador e singular que unirá ambos edificios. O aparcadoiro ainda temos que sacalo á información pública e ao proxecto para iniciar os procesos correspondentes expropiatorios. Entón, a finais de 26 contamos novo aparcadoiro, non o que xa se está executando, e a cafetería. O custo das obras aumentou dende os 122 millóns de euros previstos inicialmente aos 170 millóns. Para equipar os novos servizos de radioterapia, medicina nuclear e hemodinámica, o investimento roldará os 8,8 millóns de euros. Paréceme un fito importantísimo na sanidade pública galega. Vai permitir tener acceso directo a un tratamento fundamental do cancro, de maneira que máis de 500 pacientes que actualmente ten que trasladarse a Vigo para recibir un tratamento de radioterapia podan facerlo cerca das súas casas. Xunto aos conselleiros visitaron as instalacións representantes do Concello e da Deputación de Pontevedra. Tanto o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores como o vicepresidente provincial Rafa Domínguez destacaron a importancia deste novo equipamento froito da colaboración institucional.